Hola, Moncho, a onde vas? A ver o festival de Semián. Ainda non te enteras? De que, Manolo? De que este ano os festivais vais desplazar as distintas parroquias do Concello de Meán. Como cal? Dena, Lores, Simes, Meaño... Hola, bons días, que tal? Este quen é? Non me coñecedes? Eu sou Papá Noel. Veña, non enredes, que temos que ir repartir os regalos. Pero antes, vamos a escoitar unha cantiga de rapazos de Meaño. E ti quen eres? Eu sou a Mamá Noela. Non os esquezades, 21 de decembro, imos cantar polas casas as saneiras. Non